A primeira reunión de traballo entre a Xerencia de Solo Empresarial do Atlántico e o novo goberno de Ribeira concluiu cun compromiso por parte da sociedade estatal. Realizará un estudo de viabilidade técnico-financeira para analizar as posibilidades de contribuir económicamente ao desenvolvemento de máis chan industrial no municipio. E iban a facer un estudo técnico de viabilidade económico-financeira para poder ver que fórmulas de colaboración pode facer SEA co Concello de Ribeira. Houve moi boa disposición, queremos que esa colaboración vai ser factible se ese estudo económico-financeiro pois dá todos os parámetros correctos, non? Nos queremos desexamos que así sexa, porque o ano que ven, se todo vai ben, ese polígono industrial podría estar construíndose e, polo tanto, necesitamos tamén ese financiamento de outras administracións para que o Concello de Ribeira non teña tanta carga financeira en exclusiva. O futuro polígono, que actualmente está a ser promovido exclusivamente pola administración local, implica un investimento próximo aos 12 millóns de euros, polo que o Concello traballa na busca de fórmulas de colaboración con outras entidades. Basicamente é un proxecto de 258.000 metros cadrados de chan industrial que está promovendo de maneira exclusiva o Concello de Ribeira, non? Polo tanto, necesitamos tamén a colaboración de outras institucións para poder desenvolver un equipamento de tanta envergadura que está próximo aos 12 millóns de euros e, polo tanto, esas outras administracións tamén entendemos que deben poñer algúns recursos e contribuir a que o Concello de Ribeira por fin poida ter chan industrial despois de máis de 32 anos sen un metro cadrado de chan industrial.